ni, na, ni. Moi bons días, Soto, flamenco hoxe. Que tal, xentiña? Como estamos, familia? Mirade, estou facendo unha das miñas, que é lavando nun arroz longo, iba a decir. Lungo non, longo. Que? Como che vai a vida? Lavando ese almidón. E xa veredes que trucazo hoxe para este arrociño. Mirade, agora un pouco de auga. Imos tamén facer unha cousa, remollalo o arroz. Que din por aí que se o remollas entre 15 e 20 minutos, despois, con 6, 8 de cocción, tamén está. E nós imos probar, como que non? Veña, aí, isto pa dentro, e a comezar! Receita hoxe, xa veredes, Hoxe coxas. Unha das partes do polo que máis me gustan. Coxas con salsa de cacahuete. Como que non? Xa veredes, un pouco de brócoli por aí para darlle un toque verde e para acompañar este arroz basmati que acabamos de facer unha cousa ben bonita, que é, primeiro limpalo, agora remollalo e despois a ver se o truco é verdade que en 6-8 minutos está. Veña, por aquí, imos presentar os ingredientes dunha receita que creo que, pois, sacas un pouco do común, do de sempre, pero que xa temos un pouco destas cousas xa na casa, porque a xente, a rapazada, os novos, saben perfectamente que é a crema de cacahuete. E ti tamén, simplemente cacahuete moído, feito un praliné. Por aquí, arroz para estes ingredientes, unhas coxas ben bonitas, neste caso, co oso, vale? Para que queden así ben chulas e que despois tamén podamos comer cas maus, que a mí moito me gusta. Temos por aquí tamén un pouco de xenxibre en pó. Temos chile tamén en pó. Temos uns cacahuetes xa peladiños. Allo. Algo de mel, neste caso. Temos por aquí un chisquiño de aceite de sésamo. Como ule isto, Isto é verdad, é perfectamente opcional, pero a min unhas pingueiras encántame. Un pouco de soia, algo de limón, temos o apio, temos por aquí tamén un pouco de cebola e, por suposto, o brócoli, que vai ser a parte verde que vos dixen, e a crema de cacahuete. E moi bons días, Lidia, que tal? Bos días, Iván, moi ben. Como estás hoxe? Estou ben. Estou traendo unha receita hoxe un pouco internacional, as que che gustan a ti, Un pouco asiática, sí. Asiática, sí, tal cual, asiática, india, non sei. Moi ben, porque a crema de cacahuate Onde está India? É ben yankee tamén, non? Sí, bueno, sí. A que está con azúcares engadidos. Esta que temos nós só leva cacahuete moído. Xa empezou co seu traballo, pim, pam, pim, pam. No, ali os de Estados Unidos tamén toman, algún tamén a toma boa, claro. Pero é verdad que vai a desayunos que se pegan aí, vai a almorzos, que empezan a untar na rebanda de pan de molde esta sen codia, que xa me parece unha pijana. Cada velás, Aquí tamén facemos o mesmo cada velás. Bueno, cada velás, eu pouca xente coñezo que almorce crema da velás e con chocolate. Non, pero para as merendas. Pero para as merendas si moito, igual máis de... Pero agora tamén se fai na casa. E xente, hai moita moda, e a min gustame isto, ves? Agora vamos falar un pouco de todo. Hai moita moda de que a xente empeza a facer pois a crema de chocolate da velás na casa, que colla, xa sei o que compro, pillo un pouco de cacao, desgrasado tamén moitas veces, cacao puro con poucos azúcares, e consíguense, de verdad, sabores non exactamente iguais, porque pois a xente di, hai algún que moi lambón, e di, isto non sabe nada, que invento este? Home, claro, se lle botas 5 ou 6 presas de azúcar, despois xa estaría tamén a historia feita. E algunha cousa máis que lle botan aí para que saiba eso as maravillas. Pero non é un sabor de verdad, moitas veces, Mira, hoxe o que vamos facer nós é o seguinte, é un guiso de toda a vida, con coxas neste caso, vale? De polo, encántame unha parte perfecta para guisar, para facer o forno. Moitas veces cando fago os curris, que moitas veces aquí tamén a xente xa lle empezan a gustar, quito o oso para facer os cachiños así pequeniños e tal, pero hoxe imos facer o guiso para comer cas maus, vale? Así que o que facemos é o seguinte, mirade, vamos coller así esta tarteira por aquí. E imos poñer un pouquichiño de aceite, non moito, por qué? Porque ten bastante graxa xa a pel e imos empregar tamén unha pouca desas. E despois vemos que é moita, ainda ya quitamos, vale? Isto, chisco de auga para fora, facemos o seguinte, sal e pementa, vale? Así, e imos facer isto. Porque mira, isto é moi agradecido de todas as coccións, como vos digo, pero nos guisos miña nai facía unhas coxas que sempre guisaba un poquinho con un pouco de cebola que imos facer nós e tal, e botaba despois unha pasta aí enriba, os míticos macarrós pequenos, guisados, non que faz a pasta por un lado como facemos nós aí asemellándose e tal, senón o guiso todo feito. E ti sabes como me sabe esa pasta? Meu pai
recordo que cando viña de traballar no taxi, dicía, se me pos... que encantaba a pasta así guisada, pero os fideos, sobre todo. Dicía, se me faz uns fideos con polo, Maruja, aquí acordas, está que sí, uns fideos con polo, ese tipo, se non comía unha pota inteira de fideos con polo, e digo, papá, é para cenar, tranquilo, é que moito me saben. E despois non tiñas eso, e comía unha mazá outro día, non ceaba outra cousa. Pero como era fideos con polo, vaya maneira de tragar o home aquele. Como lle gustaban? Sempre nos gustou moito o guisiño, na casa, a nós. Veña, un chisco de aceite, xa, quecendo nesta oliña, aquí tranquilamente, baixamos un pouco xa o noso tono, este bravío que traigo hoxe. Eu cada vez que empezo a cociñar, primeiro que digo, entre a hora da mañá que a xente que ten fame, como non lle des un pouco de enerxía, morra a miñoca, xa empeza a dormir a sesta. Entón digo eu, non, isto hai que meterlle un pouco a xente, un pouco de todo. Mirade, empezamos capel por riba, vale? Sempre acariciando na primeira vez esa tarteira e imos xogando. Como sempre, o sal un pouquiño ao principio se queremos, pero despois xogaremos despois ca salsa, porque hoxe, entre a soia, entre o xenxibre, entre o limón, o allo, un pouco dese sésamo, xa temos sabores, e moitas veces non estamos buscando simplemente sal, senón sabores diferentes, vale? Así que, nese caso, creo que vai isto servidísimo. E o cacahuete vai na propia salsa do guiso, ou vai aparte? Vale, evidentemente, o cacahuete, por exemplo, este vai ser un pouco para decorar, pero é a crema que vai facer a salsa, vai guisar. Exactamente. Bueno, creo que dixen a pel para baixo, puxen a pel para baixo, dixen a pel para arriba, non, a pel para baixo para que vaya soltando xa e para que vaya dourando, que sempre é a parte que máis calor pode recoller, vale? Veña, eso por aí, unha chista máis de pimenta e así temos todo feito. Ala, aquí, por aquí, que vaya selando, deixamos o noso chollo por aquí para deixar despois por fora, collemos a nosa... Eso é. Hai que estar preparado, isto sempre me gustou. Ata que me trouxeron unha de verdad, non parei, porque tiña unha así como de plástico que medio collía, non collía. Se quitaba o chismirodo aquí en riba. Aquí, o cangrexo ao poder. Veña, fora. Pásame a cebola e o apio e empezamos xa con o noso rostrío tranquilamente. Bueno, que che parece a receita logo? Pois mira, estaba pensando que esta receita, como ten unha base de cacahuete como ingrediente importante, quería comentarche un dato curioso que moita xente non sabe porque é como bastante reciente. Igual tampouco sei eu, O cacahuete é un alérxeno común, non? En moita xente que ten alerxia ao cacahuete. E as alerxias alimentarias aumentaron moito nos últimos anos. Sí, por qué? Claro, esa é a pregunta do millón. Claro, por qué? Esa é a pregunta do millón. É porque hai máis estudios ou porque nos senta peor? Vouche contar unha das posibles casuísticas de que isto suceda. Vale, dalle. Chamou a atención co tema do cacahuete que en Israel é un país onde introducen o cacahuete de idades moi temperás. Es dicir, hai bebés ali teñen un aperitivo que se chama bamba, que é como o noso gusanito, pero que leva cacahuete tamén. E os bebés toman xa aos 6 meses toman cacahuete. Vale. De xeito seguro, evidentemente non así, non? É unha textura adaptada, evidentemente. Vale. Sí, por o tema de atragantamento, estas cousas, non? Vale, estamos falando diso, veña. Entón, que pasa? Que tiñen unha incidencia de alerxia ao cacahuete moito máis baixa que noutros países onde o cacahuete se incorporaba a idades máis tarde, non? E ademais pasaba outra cousa curiosa. Os xudíos que vivían fora de Israel, pois tiñan maior alerxia ao cacahuete. Entón chamou a atención como isto é posible. Empezouse a plantexar unha hipótese. Nós, antes que facíamos, cos alimentos que pensábamos que tiñan máis risco de alerxenicidade, se retrasaba. Sí, sempre en plan, a partir dos 2 anos ou cousas desas, non? O cacahuete, dicíase antes, non? A partir dos 2 anos ou certos alérxenos. Sí. Empezouse a plantexar a hipótese contraria de a ver se estamos a facer ao revés. A ver se retrasar a introducción destes alimentos está potenciando que aumente o número de alerxias alimentarias. E fixes un estudo moi conocido, moi revolucionario no eido da nutrición e tal, sí. Da alerxia alimentaria, que chamase o estudio LEAP, as siglas son LEAP, Learning Early About Peanut Allergy, que diría... Teño que aprender eu, esos nomes, Lidia, morra miñoca. É que teño unha casa que se non falamos ben o inglés, corríxenme. É algo así. Pois que estudiou un pouco a introdución do cacahuete en bebés. E viuse que a introducción temperada do cacahuete non só non aumentaba o risco, sino que o disminuía, incluso en bebés que xa tiñan maior predisposición alérxica.
Oh, yeah, vale. Este estudo cambiou as recomendacións completamente. Pero como se sabe que hai xente que pode ser máis alérxica? Pola sangue, por tal? Claro, no, es claro, hai varias probas. Unha é antecedentes familiares de primer grau de non só de alerxia, sino de asma ou dermatite atópica, un eczema severo. Vale, xa sei por onde vas, vale. Outro é ter alerxia ao ovo, porque sabemos que a xente que ten alerxia ao ovo ten máis risco de padecer alerxia ao cacahuete. Ajá. Despois tamén hai... E por qué? Porque non ten relación nutricionalmente, non? No, pero bueno, sabes, ainda non se sabe todo. O mundo, macho, é máis raro. Vale, dalle. E bueno, e despois tamén hai probas que se poden facer de sensibilización, non? Que se poden facer, non? Estímase o risco. Pero bueno, que igualmente, nos que tiñan baixo risco non aumentaba o risco introducilo de forma tempera, sí. E nos que tiñan risco máis alto, a disminuía, pero a disminuía nun 70%, estamos a falar. Caramba. Nos que xa tiñan... Pareceme moito, non? Un 81% nos que tiñan simplemente risco, un 70% nos que xa estaban sensibilizados ao cacahuete ao inicio da proba, é dicir, como que reducía ese risco. Xa. Entón revolucionou todo porque cambiou o paradigma completamente, non só as recomendacións de incorporación do cacahuete, sino co resto de alérxenos. Ibache dicir, claro. Entonces, se eu... É que estaba pensando no kiwi, que hai moita xente que tal, se o metes un pouco antes do que che recomendan, igual... Claro. Eso que é, que como que o corpo... Mira que o corpo é sabio, O sea, claro, pasaba eu estudiei, a ver se non estudiei, leí unha vez co tema do leite que dicían que os nórdicos asimilaban mellor o leite, eran menos alérxicos a lactosa, as proteínas do leite e tal, porque de entidades moi tempranas hai certas civilizacións ou tal que tiñan unha vaca na casa e que facía tanto frío que moitas veces solo se alimentaban de leite de vaca durante moito tempo e a edades moi temprás. Sí. E que resulta que esa poboación ten moito menos alerxia do leite. Ten un pouco sentido con iso. Sí, despois hai adaptacións xenéticas, non? Bueno, é un pouco por onde vou. Que ao final sobreviven as persoas que están máis adaptadas sempre, non? É algo evolutivo. Parece evidente tamén, non hai falta moito meterlle no tixolo. É interesante isto que me estás a contar, porque claro, pero eso xa se pon agora os propios médicos, porque eu sigo vendo nos meus sobriños que siga vendo historias así. Vamos un pouco retrasados. Claro, mira, aquí en xeral, a ver, cada vez atopo menos, non? A xente está máis actualizada, máis informada, pero na casa, se vos dan unhas recomendacións escritas en máquina de escribir, sospeitade. Pedir unha segunda opinión. Ai, me gusta, eu entendo que non hai que estar actualizado en todo, pero máquina de escribir, home, non sei, igual hai que adaptarse un pouco. Vale, pero... é que isto pasa, no teu gremio pasa en todos, Sí. Que parece que estamos aí un pouco no 1930 aínda. Depende de quen, hai xente Sí, que non, claro, pero hai claro. xente que acomodouse, dicir, bueno, cobroche xa 100 euros por consulta, non teño que... E non vou a mirar se hai novos adiantes, nin historia. Xa teño prestixio, xa está, veña. A folla de máquina de escribir. Bueno, da igual, isto é anecdótico. Vale, veña, sí, non vamos a meternos tampouco con ninguén. A raíz dese estudo, empezáronse a facer a outros con outros alimentos, a ver se con outros alimentos pasaba o mesmo, non? Ahora estamos, pois, vendo se iso pasa con todos os alimentos, pasa solo co cacahuete ou co ovo, que dos que hai máis evidencia. Xa, bueno, mira un segundiño, vale. Aquí, tostado, Agora sí, tostadiño, xa di un par de voltas. Mirad eses tons que están no seu punto perfecto. Vale, veña, eso, esa pelexiña tamén por aquí. Baixamos o lume agora porque lle chega a choiva. Mirade, ese pouco aceite que puxen e xa ten o aceite suficiente con esa graxa desa coxa. Vale, e agora, choiva perfecta, eso é. Desa cebola, en este caso, dese apio que moitas veces falamos que pouco se consume, e que me parece, para min, para guisar e para facer destas cousas, unha auténtica maravilla. Miña nai é unha das que di, dende que te vin empezar a empregar eso, tamén o emprego eu e gústame. Isto a min cru, non me gusta nada. Nas cremas de verduras tamén. A min cru non me gusta nada, Lidia, de verdad. Non me nada tampouco, pero non me encanta. Non, a mí mira que me gustan moitas cousas, mira que me tal, e neste caso non me desapio cru, nin en crudités, nin con humus, nin con nada, non é o meu. Vale, un par de allos, porfa. Mentras vamos a coller por aquí, exactamente, vou facer así rapidamente unha das miñas e vamos meter. Mirade que polo de agora, o de casi sempre, aprendemos moitísimas cousas con Lidia. Neste caso, sempre co coite. En plan, logo, o que che vou apuntar? Os profesores apuntaban ca regra, que che daban así nas puntiñas da mão, pero eu non teño regra, eu teño coitelo, entón, moito cuidado comigo, Por eso digo, non te das conta, pero sempre estás coite.
Moito cuidado comigo, Lidia, que se me poño bravo. Dame outro e así combatimos. Tes un por aí seguro. Mira, pois o que che dicía, isto é o guiso de sempre, vale? Normalmente facemos as verduriñas, podes botar unha cenoria, a veces que estades na casa. Eso porque vas facer hoxe algo exótico, quédalle mal, eu que sei, o tal. Non lle vai quedar absolutamente nada mal. De feito, neste caso o limón, hai moita xente que me di que non lle gusta moito os guisos con limón, que lle tal, pois non lle botes, que pasa? Ese punto de acidez xunto con ese chile en pó que temos aquí, a min quedalle, creo que é unha contrastación que queda moi ben, vale? Así que nós imos meterllo. Igual que ese toque doce, que hai xente que non lle gusta traballar ca piña, por exemplo, tal, nos guisotes, a mí tampouco é unha cousa que me guste moito, depende como, asada así. A piña na comida, dices? Sí, non é unha cousa que me encante meter. A mí tampouco mesturar non me... Non, pero de vez en cando pos aí unha piña un pouco asada con unha historia e di, isto sabe ben. Abrasa ca carne pode ser. Eso, aí, a mí encántame. Pero despois é como a todo. Que non me gusta a mazá, non lle botes. Que non me gusta o mel aí, non lle botes. Vai buscando cousas que che vayan gustando a ti, pero adapta. Se che gusta a crema de cacahuete, non deixes de facer esta receita porque lle bote o mel. Non lle bote o mel e a tirar millas. Podería pasar igual. Vale, aquí baixamos ese lume un pouquichiño, xa a propia auga das verduras, da cebola, do apio, vale, vai facer que desglase esa parte da ola, da tarteira, maravilloso, e así, con todo isto guisadinho, o que vou facer é o seguinte, mirade, temos o xenxibre en pó, podría ser cru perfectamente, non me pasaría absolutamente nada, vale? Pero neste caso tiño en pó aí e non vai pasar nada. Temos un pouquichiño, xa vedes, dese mel. Temos por aquí tal, cólleme tamén a soia, mailo tal. Eso sí, cuidado con estas cousas que non tedes na casa, o aceite de sésamo e non vos gusta nada, e traballar con elas. Sí, a min encántame, pero cuidado unhas pingueiras, que isto sí que é dar máis tomar, sí que é dar máis tomar. E veña tal, polo tanto, se vas a empregar un pouco de aceite, así, mira, xa agora, así, e non máis. Isto xa che dá un aroma que ninguén faga un rustrido co aceite de sésamo. Evidentemente, cuidado con... Sí, home, non enchoupes e fagas un rustrido que despois sabe só a sésamo, exactamente. Tes toda a razón. Vale, aquí, polo de agora, podes coller, se me faz un pouco de zumiño, xa cho agradezo perfectamente porque vou empezar a meter eu os aromáticos todos, mirade. Como está isto, con un lume bravío e bonito, antes de meterlle outra vez ese como se chama, ese polo, o que vou facer, mira, tostadiño xa todo, esas cores ben chulas, o que vou facer é traballar con isto, mirade, un pouco dese chile en pó. Neste caso, eu son bastante xeneroso, porque me gusta bastante, pero como ese vai ese limón, moito mellor. Que non lle botas limón? Un pouco menos de picante. Veña, ese tamén un pouco de xenxibre, aquí o gusto, vale? Un chisquiño así. Ese toqueciño de mel, tampouco nos pasamos. Aquí, que toca un pouco, carameliza, e fai tamén que a salsa parece que traba un pouquiño mellor, vale? Vale, maravilloso. Isto, despois, co dedo chupatina tamén para min. Veña, e cólleme a salsiña de cacahuete, por favor. Aí che vai todo. Xogamos un pouco con esa soia polos lados. Neste caso, como ten por agora non ten moita salto desta historia, vamos a traballar con esta parte así. E agora, mirade, toda a salsiña de cacahuete pa dentro. Aí che vai. Isto, neste caso, falamos, que isto non o falaches ti, creo hoxe, isto é unha legume. Sí, non? Botánicamente falando, unha legume, non? É un legume, pero nutricionalmente falando, aseméllase aos froitos secos en composición. Vale, pero realmente, se eu son alérxico aos legumes, debería ter cuidado co... Sí, de feito pode ser alérxico ao cacahuete, non ser os froitos secos. Vale, por eso vai a historia. Os froitos secos non ser o cacahuete, teñen proteína diferente. Mira agora isto, ven para aquí. As cores da soia, do mel, vale? Parece unha atrapallada, parece, non é atrapallada ningún. Isto xa fai. Eu acórdome dunhas peitugas que eu napaba con unha especie de salsa así, que despois iban pro forno, porque isto tamén no forno colle con un pouco de calor e fai como algo de codia, vale? Sería maravilloso. Neste caso, temos agora a salsa perfectamente remexida, vale? Mira como me fai a mao do codiñeiro. Aí che vai. Ahora, botamos o limón, que ten aquí a nosa compañeira xa perfectamente posto, botamos este chisco de limón. Nós xenerosos, a min gustame, ti ten cuidado con el. Perfecto. Subimos lume e o que facemos nós é volver, neste caso, con ese polo pa dentro. Mirade, aí. E agora, isto vai ser unha auténtica maravilla. Que xendía ese praliné de cacahuete, esa crema que só leva cacahuete, aí non case en calquera supermercado, que fai anos non había. Se hai xente di que non encontra, busca, pregunta, que moitas veces é verdad,
como compramos en ABC, non preguntamos. Podedes aí xente traballando aí, repoñodes e tal. Oye, mira, como vai isto? Onde está a crema cacahuete? Dicho, onde está e xa está. Vale, mira, vou coller un pouco de auga. Mirade como vai a cousa. Un chisco de auga. E facemos isto, así, xa aproveitando absolutamente todo para que isto empece a guisar. Así que agora, se tengo que botarlle un pouco máis de auga, despois boto ya, facemos unha cousa tal que así, mirade, remexemos un pouco nisto. Ai, ai, mirade, esta cor maravillosa. Podría botar un pouco de perexil, alguna historia? Sí, podería. Isto queda así. Vale, con eso que empeza a guisar agora, o que facemos nós é o seguinte. Empeza unha traballada ben chula, mira. Vale, falamos ao principio de todo, estaba falando ca xente de como facer hoxe o arroz, vale? Deixame eso por aquí, botamos isto por aquí e imos facendo de todo. O arroz hoxe, o que fixen foi lavalo primeiro por o tema do almidón. Hai moita xente que pensa que non, que eso non funciona, probade na casa. Se sodes de consumir arroces longos, vale, é importante que lavemos un pouco se queremos que quede solto. Que che gusta máis apelmazado? Non o laves, tamén valería, non pasaría nada, non que vais a morrer por non lavalo. Pero sí que lle quitamos esa parte e fai que nese punto de cocción, se te pasas 2 ou 3 minutos, non lle pase nada, sigue quedando solto. Ademais, hoxe, o que imos facer é botarlle lume a nosa pota por aí, e ca propia auga, ca que lavei primeiro, que sabes que está prácticamente limpa, vou cocer o noso arroz hoxe. Mirade. Todo aí. Que pasa? Este repouso, neste caso remollo de 20 minutos dese arrociño aí metido, o que fixo foi que xa vai hidratando o arroz, neste caso o noso cereal, vale? Que quere dicir eso? Que en vez de 20 minutos, 15, 12, en 6 minutos está tirando a perfecto. Polo tanto, como eu xa probei, xa sei que non vou a esgalla, normalmente poucas cousas, na casa, cuidado, poucas cousas fago eu o día mesmo do programa. Algunha sí, tampouco vou mentir, vale? Algunha que máis ou menos ten sentido común. Aquí, a propia auga xa vemos que é por riba máis ou menos un dediño, pero neste tipo de arroces non pasa nada por escorrer despois. Hai moita xente que colle moita auga, o sea, que ten un bon pelanco de auga, tal, bótalo arroz, os 6, 7 minutos, 8, proba, ve que vai, escorres e a vivir, é todo tamén feito. Un chisco de sal, vale? Ben de auga, correcto? E o que imos facer nós é tapar e imos xogar despois, tan pronto comeza a ferver neses 6 minutos que vai ter, botar as nosas flores de brócoli, collemo brócoli. Polo tanto, o que imos facer nós é o seguinte, imos metendo estas floreciñas aquí neste historio, neste caso vaporeira, que se pode chamar, porque vaporeira é que eso sería un escorredor, pero como lle poñemos despois a tal, como está adaptado para tal, porque hai vaporeiras tamén na casa, vale? Ves, por eso digo, Pero ao final é un cacharro que ocupa bastante, tes que lavalo, ao final emprego máis este tipo de accesorios. Vale, pero era eléctrico a túa. Era eléctrica, sí. Vale, que ten eso? Que tú tes unha vaporeira eléctrica, colles unhas cenorias, colles uns ovos, que a miña ten varios capas, e poñas poder ovos ben limpiños en riba, tal, baixo, tal, ou facer unha cousa así, cenorias nun lado. Que pasa? Que pos o temporizador 15 minutos, ti que es unha toliña que o forno xa sei que moitas veces se che olvida ou tal, ou esquece, de repente o que dice, mira, 15 minutos por pouco que pase, así nunca me vou pasar. Están ben tamén, pero que ti dis, eu como aproveito cando empeza a auga a cocer, xa fago eso. Mirade, aquí, antes de que nos vayamos, como empeza? Ule aquí, por favor. Que maravilla, macho. Tira o cacahuete mesturado ca cebola. Eso é. Removemos de vez en cando. É o que vos dixen. Non teñades medo ningún. Se temos que agora mover de vez en cando, porque isto ten que guisar fácil agora media oriña, polo menos, vale? Inda que está trabado, como lle metimos unha boa tosterreteada ao polo, non pasa nada, pero ten que tal, ten o oso, ten todo. Pero mira, imos movendo así, e aquí nos deixamos. Así que o que vos dixen, un chisquilichasqui de nada, mollando un pouco, se precisa máis auga, esperando a que fervo o arrociño, metendo esas flores de brócoli e de seguido, volvemos e acabamos a receita, veña. E veña, este arroz feito tamén, listo. Mira como vai a cousa, mira como che gusta a ti, a mí tamén, Como preserva a cor, así, o vapor, o non cocer, moitas veces falamos de, parece que está medio cru, e mirade, eso pa aí, veña, unha lambada. E por aquí, que ten ese pouquiño, xa apagamos, acabamos de cocer, nin tapamos. Solo quero ver unha cousa. 7 minutos, 7 minutos, tal cual. Vamos a ver como está isto. Bueno, primeiro, mirade se está solto ou non. Espera un segundo de nada,
te queimes, Cocido. Perfecto. Eu teño unha boca de ferro. Boca e maus de ferro. Os cociñeiros case todos. Pasa moito, cos cociñeiros que din, pero non te queimas. Eu creo que xa, que me queimei tantas veces que xa non me queimo nunca máis. Vale, eso aí, tranquilamente, deixámolo. Se vemos un garfo, dende arriba, podémolo ver, compañeiros. Se temos un garfo, imos ver que ainda hai un pouco de auga, imos deixar eses 2 minutos que repouse e despois, se non a chupou inteira, xa deixo eu e tal. Pero mira, arroz soltiño, perfectamente posto. Paréceme inventazo isto de hidratar un pouco o arroz antes, Inventazo. Vale, e nós, por aquí, tacata. Con unha cousa, co tema do cacahuete importante. Que pasou? Dime. Enteiro, nunca antes dos 5 anos. Porque estábamos a falar de cacahuete en bebés, digo, a ver si alguén vai a ocorrerselle darlle un cacahuete a un bebé. Estamos a falar en formatos seguros, que pode ser en formato crema mesturado con outra cousa. Crema sola tampouco, pola textura untuosa, vale? Como ingrediente, pois, dunha... Que hai xente que lle pica na gorxa xa directamente, en plan, e non é alérxico, que faime un pouco de picor, e non morre con eles, pero sí, a ver, estábamos a falar de que temos que ir adoptándonos sempre que un profesional non lo diga, cando non lo diga, o rapaz, etc, etc. Aquí non dicimos, non damos dogmas, hai que facer así. Aquí dicimos, cociña todos os días. Nútrete, moi ben, pero, ollo piollo. Consulta co pediatra. Evidentemente. Vale, mirade, vou quitar as tapiñas esta xa por aquí. Temos todo colocado e o que fago eu é o seguinte, collemos unha boa mallada de perexil, imos facer unha cousa tamén. Mira, a ti que che gusta machucar moitísimo, colle esos cacahuetes, vale? Estes aquí, pa dentro. Por que? Mallamos un pouco porque imos decorar tamén con ese cacahuete por aí. Eu o que fago é o seguinte, teño xa no seu punto prácticamente ese brócoli, vale? Polo tanto, o que fago é meter unha boa mallada de perexil, aínda que lle queda eso, que 3-4 minutos, porque quero que os últimos 2 minutos isto tamén se acabe facendo un chisco nesa salsa. Salsa que está espectacular, que xa probei, temos no seu sitio perfecto, un pouco dese perexil por riba para facer das súas, mirade, vai, que se vai cocendo un pouco, a veces que fritimos, cocemos o perexil, queda ben tamén, e dalle un toque á salsa espectacular. Hai xente, por exemplo, Lidia, que collería e metería un pouco de coandro, vale? Pero eu, coandro, como que cocina son eu, son o jefe, hoxe aquí, desta cociña, próximo día, un pouco de coandro boto, veña, tamén. Ou collo unha parte e poño un pouquiño. E con isto, aquí, empezamos a acabar de decorar, vale? Mirade que flores tan preciosas, tan bonitiñas, como queda esta cor que, como dicía antes Lidia, como preserva ese verde intenso, que parece que nin augaxeo nin historias raras. Así que, acabamos isto, axuntamos, arrechegamos os saborciños un par de minutiños máis, arrociño que xa está feito, empratamos e a lamber! Veña, chisquilichasqui, estamos aquí, Hoxe cociñamos polo en salsa de crema de cacahuete con brócoli. Comezamos dourando as coxas de polo cun chisco de aceite, sal e pementa, para reservar e de seguido incorporar a cebola picada, o apio e un par de dentes de allo xunto cun pouco de chile e xenxibre en pó, mel, aceite de sésamo, salsa de soia, crema de cacahuete e zume de limón, incorporando de novo o polo para tapar e deixar cociñar ata o punto perfecto. Mentres, cocemos o arroz previamente lavado e hidratado. En a mesma tarteira, poñemos o brócoli para facer o vapor uns minutos. Co brócoli feito, engadímolo á nosa tarteira deixando que se mesturen os sabores, para empratar o conxunto cuns cacahuetes picados por riba, un pouco de perexil e a papar! Vamos que nos vamos, hoxe coxas con crema de cacahuete, E ademais, non vos dixen nada, pero mira como vai vestida de brécol tamén a nosa Lidia. De flor do brécol. Así me gusta, de flor sempre, eso sí. E ti, na casa, aproveita esa crema de cacahuete que lle pos a rebanda de pan e bota nun chisco de soia, un pouco de cebola, apio, o que teñas na casa, para facer un guiso de coxas como non está, chevo. ¡Aburiño!